Ahora nos va a hablar Susana, de la OIT de Santiago. Susana ha visto las encuestas que se han cubierto, por tanto ha podido evaluar también, como Rosa ya sugería, el interés en la internacionalización, el grado de internacionalización, y nos va a hablar específicamente de las oportunidades que puede haber en Europa y del apoyo que, como Rosa demandaba, se nos puede y se nos va a ofrecer para poder abordar este tipo de proyectos desde Bioredes y desde los grupos de Bioredes. Por tanto, ahora Susana tiene la palabra. Vale. Bueno, a verdade é que eu veño cunha presentación que pode resultar un pouco pesada, pero a idea non é tanto que ver todos os puntos, sino que a teñades aí e que poidades ver un pouco que tipo de convocatorias e que tipo de proxectos hai, e despois aqueles que estén interesados pois que nos contacten directamente e vemos a maneira de mobilizar estas ideas. A presentación estrutureina nunha breve presentación e estructura do que é o H2020, moi por arriba, moi rapidamente, que tipos de proxectos hai, os pilares. Despois, sobre todo, fixen unha relación dos topics, dos retos de bioeconomía e medio ambiente que puideran encaixar cos eixos estratégicos da xenda de investigación de Bioredes. Non vamos a entrar en cada un deles, pero vos queda aí pois para que veixades, pois en produción animal pois hai estes topics e poidades ir a consultar o programa de traballo e ver que topics vos encaixan. Tamén falaremos un pouco de outras grandes iniciativas no eido do H2020 no que podería ter cabida as nosas ideas e as nosas liñas de investigación, en particular a JTI Biobase Industries, o programa Prima e algunhas Seranets. Falaremos de outros programas de financiación europeo que, aínda que non están especificamente deseñados para financiar actividades de I+D+I, sempre podemos tamén presentar proxectos nos que haxa algunha actividade ou no que haxa actividades de I+D+I. Moitos deles os coñecedes: Interreg, Life e Cost. E despois, finalmente, presentarei pois que apoio vos podemos dar dende a Oficina de Proxectos Europeos do Vicerrectorado de Investigación. O H2020 se estrutura principalmente en 3 pilares: o prioridade de ciencia excelente, outro de liderado industrial e outro de retos da sociedade. O pilar de ciencia excelente é un pilar donde deixa moita liberdade aos investigadores, tanto temática como financiación. Veremos que máis adiante no pilar de liderado industrial e de retos sociales os topics, os temas sobre os que podemos candidatarnos sin presentar os nosos proxectos de investigación xa veñen dados, mentres que aquí no pilar de ciencia excelente pois a liberdade temática, hai unha maior liberdade temática, é dicir, somos nós, cas nosas ideas de proxectos, os que propoñemos en que tipo de ámbitos queremos traballar, que tipo de... é a nosa idea a que vamos a vender. E tamén son programas onde a financiación aquí é bastante maior. Os proxectos poden ser individuais ou en consorcio, o que é diferente tamén con respecto aos outros pilares, e se dá apoio ao longo de toda a carreira investigadora, tanto a investigadores noveles como a investigadores senior. As máis coñecidas, seguro que as coñecedes, son as axudas do European Research Council, donde hai 3 modalidades principais: os Starting Grants para investigadores cunha experiencia postdoctoral entre 2 e 7 anos, despois virían os Consolidators de 7 a 12 e despois os Advanced Grants, que xa para investigadores senior, onde lles contaría no currículum os últimos 10 anos. Despois están as Synergy Grants, que son para 2 e 4 investigadores principais, 15 millóns de euros. Aquí estamos vendo que nos movemos en 2.750.000 e aquí 3,5 millóns. E despois estarían as Proof of Concept, que é para todos os anteriores. Se xa tiveches unha RC nestas, poderías pedir unha Proof of Concept. Aquí, sobre todo nas axudas do European Research Council, que seguro que coñecedes, son moi competitivas e se avalían principalmente 2 cousas: ter unha idea que estexa na fronteira do coñecemento e despois o currículum do investigador, tendo en conta pois as distintas modalidades. Está aberto a todos os campos das ciencias sociais e humanidades e ciencias da vida, e unha serie de paneles. Isto moi por enriba, se alguén pois estivera interesado, pois o que vos dicía antes, que nos contacte.
Despois outras accións tamén moi interesantes son as Marie Curies, e aquí temos varias modalidades. Temos os Innovative Training Networks, que sobre todo son programas de investigación de formación e estarían dirixidas a formar redes de formación para predocs. Despois están as Individual Fellowships, que este é para postdocs, e é tanto para ir desde Europa a Europa ou desde Europa ao resto do mundo. E despois estarían, dentro destas Individual Fellowships, tamén as Global Fellowships, que sería de fora de Europa para Europa. A única condición é que o país que te vai a acoller non puideches estar realizando unha investigación nos últimos 3 anos, non puideches estar ali máis nos últimos 3 anos. E tamén son unhas axudas que van de 1 ano a 3 anos, están moi ben pagadas e é unha maneira máis de continuar avanzando na carreira investigadora. Despois estarían as de intercambio de personal e despois estas COFAND, que as COFAND realmente xa non son para nós, senón serían para organismos de financiación, axencias de financiación, que decidirían poñer, por exemplo, poñamos por caso un programa de predocs e a comisión paga unha parte e a outra metade a tería que asumir as propias institucións, as axencias financiadoras. No pilar de liderado industrial, aquí cambiamos o chip, a liberdade temática, xa non existe esa liberdade temática, xa todo ben establecido a través duns topics que están definidos a priori e que se estructuran en programas de traballo. E aquí encontraríamos todos os topics e os temas de investigación relacionados cas tecnoloxías facilitadoras, TIC, nanotecnoloxías, materiales avanzados, biotecnoloxía, fabricación. Aquí, no liderado industrial, é desenvolvemento tecnolóxico, digamos, dunha maneira puro e duro. A aplicación das tecnoloxías a sectores e a temas específicos se ve despois máis adiante no que é os retos sociais. E en particular, nos retos sociais, que son retos compartidos polos cidadáns europeos cuxa solución a curto prazo require de grandes avances tecnolóxicos, é dicir, sempre se identifica un desafío e en función dese desafío nos propoñemos un proxecto de investigación, unha idea de proxecto para dar conta dese desafío. Normalmente están relacionados coas políticas e coas prioridades europeas, son bastante actuais no tema nese sentido, contan cun alto grao de complexidade, polo que a solución que se busca é interdisciplinar e intersectorial. E aquí ven unha das principales debilidades, unha das principales dificultades, que nos temos son topics nos que sempre se vai requerir non só o noso expertise ou o expertise de xente como a nós, sino pois ciencias da vida con ciencias sociais, económicas, xente de desenvolvemento tecnolóxico, e despois, aínda por riba tamén, se nos vai requerir que participemos con outros actores e axentes socioeconómicos. Inclúen tanto unha parte de investigación básica ou aplicada como a transferencia de tecnoloxía. E o que vos dicía ao final, non? Involucrar a todos os actores relevantes, isto supoño que Rosa non lo poderá explicar con máis detalle, involucralos non só ao final de proxecto cas actividades de comunicación, senón dende o principio. O reto social 2 de bioeconomía, este que ten agora para o que queda a col para 2020, estructura os topics arredor de 4 grandes cols. Unha de seguridade alimentaria sostible, outro de crecemento azul, unha nova de food, de alimentación e recursos naturales, e despois unha de rural renaissance, ou no que se recollen os temas de desenvolvemento rural. E despois, a parte de estas 4 calls, ou estas grandes áreas nas que se estructura o programa, temos unha serie de áreas foco ou áreas estratégicas que os temas de economía circular, a digitalización, que para as convocatorias do 2020 xa perdeu máis forza, e despois toda a descarbonización. E aquí agrupei, quizá non sexa o momento agora de entrar, para as convocatorias do próximo ano, do 2020, para cada un dos eixos de bioredes, están os topics todos que nos podemos encontrar, donde o nome do topic,
si se trata dunha acción de investigación e innovación ou solo de innovación, o orzamento aproximado dos proxectos para que nos fagamos unha idea do alcance dos mesmos, o número de proxectos que se espera aprobar e despois os deadlines, que máis ou menos nos deadlines. E nos deadlines temos os que son nunha fase e os que son en dúas, non? E aquí estarían as datas. Os que son en dúas, nunha primeira fase apenas temos que entregar unha idea do proxecto, que sería como unhas 10 follas, que, aínda que poida parecer pouco, realmente ten que haber un traballo de reflexión moi importante detrás. E despois pasamos unha avaliación, e se pasamos esa avaliación, entón nos invitan a ir a presentar a full proposal, que xa é un traballo bastante máis de maior alcance. Nos temas de produción forestal, pois nos temas de produción forestal aparece moito, bueno, temos temas de solos, temos un tópic moi interesante e que encaixaría perfectamente cos temas de investigación deste eixe, que son sistemas forestais resilientes, un tópic moi holístico onde se trata todo tipo de temas, dos servicios ecosistémicos dos bosques, mitigación ao cambio climático, etc. etc. Un tópic pois realmente moi interesante. Despois temos un tópic tamén en incendios forestais, e este tópic non é do programa de retos, senón é do programa de medio ambiente. Tamén un tópic moi amplio, xa vedes a dimensión dos proxectos, 10 millóns de euros, e un tópic que abarca todos os temas relacionados, ou seja, aborda dunha maneira integrada o problema dos incendios, tanto desde potenciais causas como a restauración de espacios e solos afectados por este tema. E tamén moi importante neste tema de incendios forestais, a involucración das comunidades locais, un pouco do que falábamos antes. Isto, de todas formas, deixareivolo aí e podedes consultalo, e están xa os borradores de traballo, dos programas de traballo. No eixo de agricultura sostible, normalmente os programas de traballo 2014, 2016, 2016, 2018 viñan moi enfocados moi arriba na cadena de valor, é dicir, todos os tópics, encontrábamos moitos tópics xa relacionados coa alimentación, e había moi poucos tópics que estiveran centrados na parte máis de produción, tanto vegetal como animal. Pois nos temas e nas calls que veñen para o ano que ven, deuse un pouquiño a volta a isto, e é realmente unha oportunidade que temos no tema da produción vegetal e produción animal, porque se presentan moitos tópics aos que podemos candidatar. Temos varios tópics en xestión de plagas e enfermidades de plantas. Temos outro tópic así moi bon. Eu sinalei aquí en negro algúns que a min me resultaron interesantes, pero evidentemente cada un terá que leer e ver onde pode entrar. Temos outros tópics tamén para o desenvolvemento de solucións, ferramentas e estrategias alternativas ao uso dos pesticidas tradicionais. Temos moitos temas, como xa vimos antes, sobre a xestión dos solos, tanto a xestión, a avaliación da biodiversidade dos solos e tamén a avaliación do impacto do uso de plásticos na agricultura e o seu impacto sobre a calidade dos solos. Bueno, e aí vedes un pouco, aquí a verdade é que hai varios tópics pois relativamente interesantes a ver e a explorar e ver en que medida que podemos ofrecernos a eses tópics que encaixen cas nosas liñas de investigación. Na produción animal sostible, pois aquí tamén o que vos decía, non? Hai tópics pois bastante interesantes. Todos estes tópics, tanto de produción vegetal como de produción animal, teñen tamén sempre unha parte requiren de xenómica, e que de todas formas nós temos tamén en Bioredes unha prioridade transversal de xenómica que tamén leva os seus tópics específicos. E aquí temos un pouco pois o estudio dos ecosistemas microbianos para nos animais. Temos tamén, este é un tópic que a min me gusta particularmente, que é de epidemioloxía de enfermidades contagiosas en animais,
que está moi centrado en todo o tema de datos, non? De conseguir datos, tratamento de datos e a través dese tratamento de datos desenvolver modelos para identificar síntomas, causas de risco, etc. etc. Este tópico é moi interesante porque encaixa moito ca estrategia que estamos desenvolvendo na actualidade. Acabámonos de presentar a convocatoria de hubs europeos de innovación digital e a USC, bueno, participa en varios hubs, pero participa nun de maneira moi intensa que é o Data Live, e este tópico pois encaixa perfectamente no marco dese hub de innovación digital en Data Live. Bueno, non quero pasarme a explicarvos todos os tópicos, aquí os tedes, tamén en xenómica, aquí apuntei unha serie de tópicos, pero bueno, os temas de xenómica, tamén os tópicos de produción vegetal e produción animal levaban a componente de xenómica. E xa en cambio climático e biodiversidade, pois xa vedes que aí tamén hai moitísimas cuestións. E o que vos dicía, unha cousa pode estar, os temas incluso nos temas de produción vegetal e produción animal sempre tenemos a componente de biodiversidade e cambio climático. Bueno, aí vos los deixo para estudiar. Outras grandes iniciativas, bueno, pois aparte do H2020 está o JTI, a JTI Biobased Industries, que é unha mistura entre no que conta co apoio da Comisión Europea e co consorcio das grandes industrias, das industrias biobased, e funcionan un pouco como H2020, pero aquí o programa é anual, tamén cunha serie de topics que vos deixo aquí. O deadline é o 4 de setembro e se pinchades aquí podedes acceder á convocatoria. Despois estaría o PRIMA, que tamén é entre a Comisión Europea e países do Mediterráneo e outros países da Comisión Europea, con estas tres prioridades: xestión de agua, farming systems e as cadeas de valor agroalimentarias, e tamén é anual. O sea, esta convocatoria xa está a piques de rematar, pero é anual. E despois hai toda unha serie de ERANETs que tamén sacan convocatorias, é moito máis complicado ver cando as sacan, e aquí vos deixei unhas cuantas que puideran ser de interese. Despois temos outro tipo de programas, que son os programas de cooperación territorial, os Interreg, que, como vos dicía antes, se ven non son programas de financiación da I+D, pois poden ter algunha componente. Está o POCTEP de España con Portugal, que é o primeiro que vos puxen, pero este xa probablemente non saque máis convocatorias xa no que queda hasta que empece o novo programa despois do 2020. Despois está o programa SUDOE, que é o sur de Francia con España e con Portugal, e aquí tamén temos unha serie de prioridades nas que podemos encontrar cabidos os nosos proxectos, e este sí que van a abrir a prioridade 1 de I+D+I e a prioridade 5 de protección de ambiente e promoción da eficiencia de recursos, e estará a abrir próximamente. E despois está tamén o espacio atlántico en temas máis relacionados co ámbito marino. Despois está o subprograma LIFE, que ten 2 subprogramas, un de medio ambiente e outro de cambio climático, no que moitos dos grupos de aquí de Lugo pois sodes bastante activos. Aquí o problema é a cofinanciación, que a cofinanciación é moi alta, non son proxectos que nos interesen. Eu sei que a vos interesan, pero a nos non nos interesan tanto, porque temos que facer moitas contas e realmente axustar moito o orzamento e non dan moita liberdade. De aí que fagamos sempre tanto énfasis na participación en proxectos do H2020. Sabemos que son moi complicados, pero a liberdade que deixan na xestión nunca nos la dará ningún LIFE, ningún Interreg. Entón, nese sentido, pois merece a pena facer a aposta. E despois están as accións COST, que moitos de vos dicíades, estades moi que unha das principales dificultades é a de facer rede, non eses contactos a nivel internacional, e as accións COST non financian actividades de I+D+I puramente ditas, pero financian actividades de rede. Workshops, escolas de verán, programas de formación, están abertos a todos os campos da ciencia e en todas as etapas da carreira investigadora. Aquí, unha vez máis, non é tan interesante coordinar unha acción COST, pero isto é un exercicio que a verdade que me olvidei de facer, é ir ver as accións COST que están en marcha e nós nos podemos sumar a elas. E nesas accións, o que pois, se organizan eventos, se organizan un workshop ou unha summer school, nos cubren os gastos. E a verdade é que é unha maneira para empezar a posicionarse internacionalmente pois bastante boa. E xa vos digo, normalmente, se ti pides entrar nunha acción COST que xa está en marcha,
sempre che van a decir que sí. Hai que pedilo e solicitalo e xa está. E despois, finalmente, que apoio vos podemos dar dende a Oficina de Proxectos Europeos? Sinto que esta charla fora así tan rápida. Bueno, pois, en primeiro lugar, información e asesoramento na identificación de oportunidades de financiación. Podedes chegar e decirnos, pois estou interesada en traballar nisto, a miña liña de investigación é esta outra, e nos, en toda esta marabunta de programas, pois decimos, pois podemos ir aquí, despois podemos un pouco axudarvos a identificar onde encaixaría mellor a vosa liña de investigación. Despois ocupámonos da xestión dos aspectos administrativos das solicitudes. Tamén é moi importante na preparación e validación de orzamentos. No H2020 o mellor isto pode ser menos complicado, pero nun Interreg ou nun LIFE realmente temos que facer un axuste entre a parte de cofinanciación moi importante e é necesario que validemos o orzamento. O sea, isto xa non é un servicio que vos ofrecemos, xa é unha obligación que antes de presentarvos a calquera convocatoria validedes o orzamento con nós. Despois, orientación sobre os contidos e claves das convocatorias e propostas. E despois, na medida, en función da disponibilidade de financiación, moitos anos temos, dende a oficina, conseguimos a axuda do Ministerio de Redes, e no marco desa axuda, pois, obtemos financiación para promover a investigadores que vayan a reunións de traballo, incluso conseguimos algo para contratar algunha consultora para algunha proposta de proxectos europeos, para pagar os nosos salarios. E entón, se hai esa disponibilidade financiera, pois podemos dar apoio para a realización de viaxes, para participar en reunións preparatorias, infodays e outros eventos. E nós estamos abertos a que esta parte de orzamento pois sexan os propios investigadores os que realicen estas tarefas. Despois, se estades pensando en ir como coordinadores, o servicio que vos podemos dar é apoio e asesoramento na xestión dos aspectos administrativos e financeiros, apoio e asesoramento na conformación do consorcio e procura de socios, e despois no que ataña a redacción de propostas, pois tamén servicios de consultoría sempre en función da disponibilidade de financiación. E despois xa, se os proxectos europeos están aprobados, pois xestión administrativa e a xustificación económica e financiera. E eu tamén me lín as enquisas e entre as necesidades e dificultades que vimos, pois por un lado moitos dicíades que fai falta masa crítica e evidentemente para participar en convocatorias tan competitivas como H2020 fai falla masa crítica, e para iso articulamos estamos dende a universidade promovendo toda unha estrategia de articulación e estructuración de capacidades, sendo un exemplo pois Biorredes, non? Iso é o que pretendemos, conseguir masa crítica a través das agrupacións estratégicas. Despois, moitos tamén mencionabades que é necesaria unha estrategia clara de posicionamento internacional e necesario identificar consorcios de interese. Bueno, pois neste marco, no propio Biorredes se fala de elaborar unha estrategia de posicionamento internacional para Biorredes. Despois tamén temos que ser capaces de rentabilizar o posicionamento da USC, de algúns investigadores da USC en redes, plataformas e clústeres, tanto a nivel europeo como a nivel o mellor local, non? Porque agora, como vimos, eses tópicos son cada vez máis interdisciplinares, nos exixen ir cada vez máis da man de outros, que sexamos capaces de ser tractores de outros asentes socioeconómicos, e parece moi importante o posicionamento en plataformas. E despois tamén debemos traballar no posicionamento internacional a dous niveles, a nivel de grupo, como Biorredes, pero tamén a nivel individual, por grupo, identificando os tópicos e intentándonos mover. E para iso é moi importante tamén que deseñemos unha estrategia de posicionamento, e na USC para o 2019 nos comprometemos a iniciar esta estrategia de posicionamento cos grupos GRCs e GPCs, principalmente aqueles grupos que estén interesados en dar o salto. Despois, moitos comentades a falla de tempo, e ante a falla de tempo o único que nos queda é nos isto é o que vos podemos ofrecer, e nas horas de docencia nadie vos las pode quitar, pero bueno, con anticipación, e agora temos un ano por diante, creo que se nos organizamos ben e traballamos con xeitiño, pois algo poderemos facer mellor.
E despois nada, tamén moito sinalabades pois apoio na redacción da sección de impacto, pois ao mellor estaría ben facer algunha formación específica neste tema. E decirvos nada que veño da área de xestión e valorización da I+D e I+I, a xestión de proxectos europeos, e non son eu soa, son os meus compañeros Martín, que seguro que coñecedes, Pilar e Fernando, e aquí vos deixo os meus datos de contacto e podemos falar cando queirades. Tengo una pregunta. Creo que mañana iba a haber en Santiago, va a haber en Santiago una presentación de un responsable europeo sobre los European Research Council, que a mí me llamó poderosamente la atención que no haya una conexión con Lugo en esto. E ireche dicir que non organizamos nos, organiza a Facultade de Física. Bueno, pero en todo caso, cuando viene una persona de este nivel... Bueno, pero yo es que iba a mandar justamente un email diciendo ¿cómo es posible que hagáis esto en un sitio donde no hay posibilidad de hacer una videoconferencia con Lugo y que tengamos que ir los de Lugo allí físicamente? Si vos acordades xa viñera de outra vez, fai 4 anos, e aí sí que houbera conexión con Lugo. Pero esa sí que organizáramos, non sei que non organizamos nos. Bueno, pues en todo caso, si se puede trasladar a los organizadores nuestra queja, yo creo que es importante, porque yo querría estar allí, pero no puedo. Bueno, sin embargo, si fuera una videoconferencia estaría. O que podo facer é, eu fago agora chamo a unha persona que creo que está detrás disto e podemos estudiar neste impasse a posibilidade de conectar mañá por videoconferencia con Lugo. Parecevos? Vale. Sí, yo te quería hacer 2 preguntas, ¿no?, que se me ocurren en donde podemos, que la universidad podía aportar, comparándonos con otros centros, como por ejemplo Wageningen, el propio INRA, ¿no? Está claro que la USC dispone de un pool de datos, un pool de proyectos que han sido exitosos, ¿vale? Hay partes de la propuesta que no son nada específicas, digámoslo así, que tú tienes que tocar determinadas teclas para que sea exitosa, pero realmente, pues yo que trabajo en agroforestería, no soy experta, por ejemplo, en cómo diseminar una propuesta o cómo incrementar su impacto, ese tipo de cosas, ¿no? Otros organismos lo que tienen es una especie de template con los aspectos clave que se deben de abordar, que después obviamente tienes que adaptar a tu campo científico. Entonces, me parecería interesante tener ese tipo de templates y una revisión posterior por parte del experto de turno de ese apartado. Lo digo porque aspectos tan absurdos como en la ética, en la gestión de datos, pues te coges el template, más o menos lo que se ha dicho, pero hay actualizaciones. Entonces, claro, nosotros no podemos estar actualizándonos en todas estas pequeñas, importantísimas cosas. E iso creo que sería un servicio moi importante, además es que lo estáis haciendo. Bueno, nos primeiramente as propostas que se presentan pertencen a cada un dos investigadores e dos líderes. Entón, nese sentido, nos non podemos compartir unha proposta sen ter o consentimento dese investigador. Tendo o consentimento desa persoa, evidentemente, pois isto se pode facer e compartir. E despois aí te razón no que dices agora, incluso o de os temas de Open Data. Pois tamén empezan a pedírnoslos cada vez máis e si é unha cuestión que... Pero bueno, vos falades de falla de tempo, nos tamén falamos de falla. Yo no digo coger una propuesta de un compañero, pero sí que tenéis muchas que son exitosas, que sin nombrar a ese compañero se pueden sacar unas guías de claro, qué aspectos... temos que pedir permiso para facer iso. Sí, pero quiero que entiendas... Si solo sacamos guías, por exemplo, ti ves e me preguntas, oye, como se resolveu isto noutro proxecto? Pois eu podo ir e velo e darche unhas guías. Nunca che pasaremos a proposta pero podes ter un template donde aspectos claves a cubrir, porque eso es lo que tienen nuestros competidores, lo digo por ser eficientes y por falta de tiempo. Y otro aspecto que me parece importante es que muchos de nosotros viajamos y estamos en reuniones pues en donde el feedback que obtenemos de ellos son fundamentales para después tener el puntito extra que te permite tener esos 14.5, esos 15 de una propuesta exitosa. ¿Habría alguna manera de organizar eso de tal manera que pudierais tener vosotros esa información para poder ser difundida entre todos
nosotros... Iso do que eu creo que debemos traballar e se debe traballar, pois, por exemplo, en bioredes, non? Pois cando é do que falaba, non? Rentabilizar ese posicionamento que xa existe. O que podemos sacar desta xornada é pouco, por exemplo, nos tópics do H2020, non? Decir, bueno, pois eu estou interesado neste, eu estou interesado neste outro. Tratalos a nivel global e como pois decimos, pois mira, pois temos unha persona posicionada nesta plataforma ou nesta rede. Vamos a falar con ela, a ver como ve, o sea, ese tipo de temas son os que trataríamos na estrategia de Son una pequeña de cosa, no bioredes. solamente es tener el feedback, sino incluso hablar con un compañero, mira, yo voy a ir a esta reunión, ¿qué opinas? Y la idea de ese compañero que aparezca finalmente en la call, porque eso se puede hacer, es lo que hace todo el mundo. Sí, Me e parece nos iso, importante. por exemplo, se eu sei que alguén está posicionado en algunha plataforma que tamén nós ás veces non o controlamos todo, sí que o facemos, por exemplo, cando sale algún topic e ahora mismo Kiko non está aquí do Laborate, pero sei que en temas de digitalización, pois ele está moi posto día porque está posicionado na IPAGI, lle pregunto, oye, detrás disto quen está? E entón el xa me empeza aí a contar e xa poño en contacto, non? Evidentemente é un tema que temos que reforzar moitísimo máis. Vamos a cortar porque es que si no nos pasamos y además estamos entrando yo creo que en debate de lo que va a ser la mesa redonda también, donde van a salir este tipo de temas.